O río Sar volve feder. As verteduras no curso fluvial compostelán estánse convertendo na tónica habitual para dar gusto dos veciños de Ames augas abaixo. Os episodios de contaminación repítense dende hai anos. En 2024 detectouse cunha procesadora de pinturas do Milladoiro botaba residuos no Sar. Pero nunha zona tan habitada como a de Santiago, non sempre as empresas son as responsables. O pasado mes de outubro, a zona de Bertamirán sufriu as consecuencias dun novo capítulo de polución. O río Sar baixaba cun forte e desagradable cheiro, a auga viña turbia e os animais aparecían mortos. Ademais das consecuencias ecolóxicas, os veciños denunciaban as molestias que lles provocaba a vertedura no seu día a día pola fetidez da auga. Finalmente, os técnicos determinaron que proviña da depuradora compostelada Silvouta, que se atopa en plena fase de remodelación para mellorar o estado ambiental dun dos ríos máis contaminados de Galicia. As verteduras volveron facer acto de presenza na ribeira do Sar os últimos días e a orixe non está clara. Dende o Concello de Santiago negaron ter constancia de novas incidencias. Con todo, técnicos de Augas de Galicia atoparon niveis baixos de oxíxeno e manchas grises e brancas augas abaixo da depuradora. Manchas que ensucian o río máis emblemático de Santiago. Ángela, estás con Concepción, unha veciña de Bertamiráns que vive aí, a carón dese río. Que che conta, Ángela? Sí, compañeros, eu estou aquí con Concepción, que vive ás marxes deste río e que leva xa anos vivindo e queixándote. Pois si, leva aquí vivindo 25 anos e isto, o de agora xa é o colmo, pero sempre estivo así. O Concello de Santiago tennos a nós, os de Bertamiráns, os de Ames, como se fóramos o seu estercoleiro. Esa é a única realidade. E contábasme que hoxe chove e notase certo olor, pero dis que cando fai calor que o cheiro é insoportable, que non podedes nin abrir as fiestras. E nestes últimos días, cando o caudal do río estaba máis baixo, era insoportable. Non podíamos abrir as fiestras porque metíase o cheiro dentro e non se podía ter as ventanas abertas. E despois, camiñar por aquí era imposible, porque a gorxa picaba e estábamos a toser. E a xente deixou de vir a pasear por aquí, que este é un lugar de paseo da xente da nosa idade e dos máis novos tamén. Pero isto é terrible, ver así o río morto, porque isto é unha estercolera, non é outra cousa. E contábasme que para vos os responsables, quenes son? Porque de onde ven esta auga? Hai moitos responsables, pero principalmente o Concello de Santiago. O Concello de Santiago sempre nos tivo, xa dixen, como a estercolera dos seus detritos, dos seus sumidoiros. E despois hai outros responsables que son os que tiñan que obligar o Concello de Santiago a que cumplira coa normativa, que non está a cumplir. Pois efectivamente aquí apuntan cara ao Concello de Santiago, pero como estamos no Concello de Ames, nos puxémonos en contacto con eles, que nos din que a planta depuradora de Santiago fai tempo que está sobrepasada e apuntan cara ali. No Concello de Santiago dinnos que non tiveron novos problemas nos últimos tempos e que está todo correcto, que están a ter obras agora mesmo na depuradora. E falando con Augas de Galicia, dinnos que les fan constantes medicións neste río, que non se detectou ningún couto morto e apuran ao Concello de Santiago a rematar estas obras. E estas son todas as informacións que temos ata o momento, compañeiros. Grazas, Ángela. Bueno, pois aí teñen, non? A indignación por unha banda dos veciños que viven aí e cales son as posturas, digamos, Carla, dos entes implicados, non? Aquí, un Concello de Ames por unha banda, porque por aí pasa o río nese tramo, o Concello de Santiago, que ten aquí a responsabilidade, e, digamos, Augas de Galicia, que está monitorizando. Claro, por que se están dilatando tanto no tempo esta obra da depuradora? Que parece orixe de... Bueno, é complicado, é un pouco complicado explicarlo, ¿no? Pero a historia ven de atrás, ven de hai moito tempo, ¿no? Os traballos, a depuradora ten que ser renovada e ten que adaptarse ás normativas europeas, ¿no? Lamentablemente, por unha xestión nefasta do propio Concello de Santiago, se perderon eses cartos. Parte desos cartos se perderon para esa transformación. Porque hai veciños que non queren facer, que se opoñen á renovación, á reforma desa depuradora, e por iso están
bueno, contrarios e poñen patas nas rodas para que se faga, non? Neste momento a situación é que hai, por unha banda, a empresa estatal que é a Aquaes, creo, sí, Aquaes, que é a empresa estatal responsable da construcción da nova depuradora e, por outra parte, o propio Concello de Santiago, que xestiona a calidade das augas, ca supervisión, como ti ben decías, Rocío, de Augas de Galicia, non? Entón, este problema puntual é responsabilidade do Concello, evidentemente, non? Pero se enmarca nun problema moitísimo máis global e que esa depuradora debe, por fin, rematar o seu traballo, que está previsto para 2026. Claro, porque aí o que apunta Miguel Ángel, o Concello de Ames, que son, claro, os que están aí máis pretiño e ven a situación, eles o que din é que esa depuradora xa se quedou escasa hai moito tempo, é dicir, que non é quen de absorber, bueno, pois, todos os residuos e todo o lixo, non? É un paradigma o que está pasando aí en Ames, é un paradigma do que está pasando noutros moitos sitios de Galicia. Núcleos urbanos que van medrando, non? A poboación está fundamentalmente no eixo atlántico de Galicia, en torno ás grandes cidades, as infraestructuras que había quedaronse pequenas ou necesitan unha modernización. Non hai dereito a que unha obra que ten un prazo de execución normal de 18 meses este 5 anos e todavía non se rematara. Pode haber queixas veciñais, pero se hai algo que é supramunicipal, claramente son este tipo de infraestructuras que afectan o tratamento das basuras ou que afectan a limpeza das márgenes dos ríos ou o saneamento das propias rías. Porque son as típicas cousas que logo tocanche no día a día, Xosé Antón. Bueno, pero aquí hai moito que falar, non é todo... O tempo xa sabes que é limitado. Vamos a ver, os veciños de Laraño non se opoñen a empacadora, a depuradora, non se opoñen. Opóñense ao sitio onde se facer. Eles queren facer unha nova depuradora, non a ampliación desta, porque, bueno, porque entenden que non é o sitio aceitado, non? E despois, por outro, eso por un lado, non? E despois é certo que hai o Concello de Santiago pois non actuou ben, perderonse fondos, pero o Concello de Ames tamén se opón a facer na súa zona unha depuradora. E despois outra cousa que a señora que falou, pois, falaba do Concello de Santiago, pero, por exemplo, o vertido 2024, que foi un vertido moi importante, non foi feito por ningunha empresa en ningún polígono de Santiago, foi feito por unha empresa que estaba no polígono de Milladoiro. Bueno, a ver, Concepción, o que falaba era como unha persoa lógicamente indignada, porque, claro, se abre a ventá, está vindo o cheiro... Digo eu que o polígono do Milladoiro verte o río Sar. Sí, pero creo que a xente, Xosé Antón, no momento no que abres a ventá e cheira, tampouco te pos a pensar, pero isto de quen é competencia, simplemente dis que arranxen isto xa, non? Claro, en un tempo razonable. Sobre todo o que non pode entender un ciudadano da pé normal, verdad? Que se perdan fondos europeos por liortas internas entre políticos. Bueno, pois a ver se aceleran esas obras da depuradora.